Existen unha morea de cousas extrañas no noso mundo. Algúnas raian o imposible, sobrepasan os límites da razón. Outras estiveron a piques de suceder, e sempre son estas as que lembramos con maior nitidez. Esta é a historia dun home que un día perdeu aquilo que máis amaba. Non é a típica historia onde mozo coñece a moza, namóranse e fóganse con outro. Nada diso. Trátase da historia dun tipo calquera que dun día para outro dixo adeus á súa voz e nunca a chamou de volta. El é Vítor Oseira Zas e esta é a súa historia. O bebé Vítor, en latín aquel que vence, ven ao mundo un día calquera dun mes calquera do ano. Ten unha cabeza, 2 ollos, un nariz, unha boca, 2 orellas, 5 dedos en cada man e outros 5 en cada pé. Emite ruídos cando ten fame ou ganas de ir ao baño. Pero Vítor fai algo que todo o mundo fai e que ele en breve non poderá volver a realizar. Berrar. Berrar con forza cando algo non lle gusta. Vítor, pobre fillo, chorou durante 3 meses seguidos despois de nacer. Iso sí, despois comezou a falar e non houbo nin Cristo que o fixera calar. Vítor tivo unha infancia. Un ano aprendeu a camiñar de costas. Con 2 xa sabía ler as revistas do corazón. Vítor era moi intelixente. Foi o primeiro alumno de quinto de primaria que puxo unha queixa polo mal profesorado. Ata convenceu o resto de compañeiros de que outro ensino era posible. Era o cabecilla, o noso líder. De logo a min cambioume. Amazo, neno. Que se tiña algunha rapaza? Non sei, pero estou casi segura de que lle houbera encantar. Pois eu lle regalei o libro dun ruso, neno. Púsose tan contento que rematou por darme todos os seus antigos videoxogos, chorbo, que me petaron la puta casa, neno. A chanta. Ao meu irmán gustaban moito os deportes, sabe? Acostumaba a pasarse tardes enteras xogando fútbol como se fose un ídolo de masas, que nin Messi. Era capaz de xogar en todas as posicións ao mesmo tempo. Claro que todos os seus partidos remataban en empate. E por que crees que Vítor deixou de falar? Estaría cansado de falar, non che sei. Será que non tiña nada máis que dicir? A verdade é que era un auténtico fillo da grandísima puta. Ti te crees que pode deixarme por WhatsApp? Coñecímonos nunha sesión de arte e ensaio. A min por aquel entón chiflábanme os tipos comprometidos e intelectuais como a él. Apaixoado polo cine moderno e amante das conversas arbóreas, Vítor era un tipo do máis normal. Adicaba horas e horas diante da pantalla do ordenador para resolver complexos puzzles matemáticos. Os seus achegados afirman que tiña na súa posesión máis de 7 teléfonos móviles de nova xeración.
aínda que non sabía como encender ningún deles. O meu paciente desenvolveu unha serie de trastornos involuntarios sen motivo fisiolóxico, onde movía a cabeza dun lado cara a outro sen deterse. Así, ve? Nas primeiras sesións falaba un pouco, pero dende que apareceu cunha libreta non houve ninguén que lle devolvera a fala. Recetáronlle algún tipo de exercicio para a voz? Por suposto. Respiración diafragmática, lectura silábica, exercicios aeróbicos, exigencia vocal, tons de voz, pero pronto se cansou. É un bon rapaz. E cree vostede que aínda podería curarse? Por min case mellor que nin fale. Bonita, verdade? Eu creí que meu neto non sabía o que facía, que era toda unha farsa para que lle fixéramos máis caso. Logo, cando lín a súa libreta, aí dime de conta de que era eu quen se inventara esa farsa. A decisión que tomou Víctor foi gradual, pero se houve un tempo e un lugar que o impulsaron a renunciar á fala, foi a súa experiencia do 21 de setembro. As seguintes anotacións foron escritas por Víctor na súa libreta aquela tarde que marcaba a fin do verán. Dende aquí podía contemplalo todo e a vez só unha parte. Cando mirei o resto de persoas, parecíanme fantasmas, como se fosen sombras que podía atravesar cos meus ollos. Notábame ausente de todo, como se mirase a través dun telescopio. Foi nese momento cando ocorreu. Sentado, naquel lugar, alonxado de todo o que me rodeaba normalmente, de todos os meus coñecidos, sentín como unha grande emoción saía de dentro de min. Foi ali, naquel silencio, cando lembreime de algo que quería terme esquecido. Sentíme vivo. Que por que deixei de falar? Non sei. Se cadra desfalando síntome máis cómodo. Si, prefiro desfalar. O demais son palabras mudas. O profundo, o que che toca de verdade está máis alá das verbas, máis alá da voz. É a vida o que acontece por baixo destas. Este corto es una puta mierda, neno. Sorbo, joder. Puto corto que ya. Joder. ¿Por qué cree que Víctor lo hizo de falar? Ni puta idea. Revolucionario. Es que me siento leyendo. Ya está bien. Hemos hecho 3. Es que me siento como número 8. Número 8. Aquí el único Víctor que soy yo, que os voy a crujir la puta cabeza a todos.